Máis de 200 centros de ensino de toda Galicia forman parte da iniciativa Aquí tamén se fala, unha iniciativa cultural e de dinamización da lingua galega promovida polo IE Rafael Díaz da Coruña e que curso tras curso desenvolve da man da rapazada unha chea de actividades a favor da normalización do noso idioma. Alberto Pombo é un dos profesores que está á fronte do proxecto dende o inicio. Sentamos a falar con el sobre a situación na que está o galego no ámbito educativo e na mocidade e sobre o futuro do Aquí tamén se fala. Cando eu cheguei a este instituto, o primeiro que un detecta, e seguro que vos pasou a vos tamén, é a amplísima variedade que ten este centro. Entón, iso que algunhas veces foi percibido como unha posible dificultade, no noso caso foi a vía de penetración das oportunidades. As familias que están neste centro son moi maioritariamente, falamos dun 65% de orixe migrante, a diversidade existe nas súas casas, o recoñecemento ao plurilingüismo existe nas súas casas, e entón para nós foi, de alguma maneira, sinxelo, facer pertencer a esa identidade, facer entender de alguma maneira que o galego lles permitía romper cunha barreira que eles escoitan moito, que háblale castellano que es de fuera, e eles non son de fuera, eles viven aquí, fan a súa vida aquí. Nos valoramos en termos de moitísimo éxito que acontece no alumnado, ás veces os números asustan, pero aquí houve unha suba de galegofalantes do 3.500%. Este modelo, que se estendeu a outros 250 centros, nós consideramos que é válido, mas o certo é que a realidade sociocultural, a idiosincrasia de cada centro, exixe outro tipo de modelos que non sexan un parche, como pode ser Aquí tamén se fala. Exixe políticas activas que procuren unha transformación real da sociedade e unha hexemonía social da lingua galega. Nós no que traballamos, na medida en que podemos, é na creación e na consecución de espazos de prestixio. O que nos revertimos ao modelo é que o galego é o que supón oportunidade. É dicir, estar nun sistema de aulas tradicional, normal, sen nada que, digamos, poida sumar algo especial para a súa identidade, eso xa o coñecen. O galego supónlles unha porta a un futuro fascinante, brillante, no que non deixan de coñecer a referentes internacionais, a referentes nacionais, poder estar en contacto con todos eses espazos que son o cine, que son a música, que son o deporte e tal, que a eles construe o seu día a día. A diferenza respecto de antes de se sumaren o galego é que agora esas persoas forman parte da súa cotidianidade. Fórmanse en obradoiros con Tomás Axeitos, Alberto Castaño, Nuno Pico de Grande Amore, participan de grabacións de concertos con Xavier Díaz, Antía Muiño, os Rapans. Todo iso é unha novidade que chega, digamos, ao centro e que o noso alumnado é quen é totalmente capaz de percibir que iso chega a través da lingua galega. A música, ao final, é paixón, e a lingua é paixón, e a adolescencia é o motor de todas as paixóns. Para nós foi moi determinante encontrar un motor de unión entre o alumnado e o profesorado. Aquí fanse moitos obradoiros tamén feitos voluntariamente polo propio profesorado para formar aos rapaces para que toquen, pero eles controlan todo o proceso, o de tocar, o de gravar, o de iluminar, o de producir, todo iso desde a adolescencia. Entón, como comentaba, é lingua como sinónimo de oportunidade. O noso factor é transformador. Nós acreditamos na necesidade de transformación da sociedade, non no derrotismo. Moitas veces, eses rapaces migrantes, e sabe o calquera persoa que este nunha aula, non mostran ningún tipo de prexuízo ao respecto da lingua galega. Chegan, entéranse de que existe o galego cando están aquí e estudan nas materias que lle corresponden na propia materia de lingua galega. O prexuízo está moitas veces en que nós, como sociedade, non lle entregamos nin aos rapaces, nin ás familias. A veces con unha falsa idea de axudar, que no fondo que fai é excluílas, non permitir a estes colectivos que formen parte da nosa propia identidade, que, como digo, xa os nutre e xa se comparte ca propia identidade riquísima e viva que les traen. Neste centro fálanse
máis de 35 linguas, hai rapaces procedentes de máis de 35 estados soberanos. Todo iso, como non vai ser unha oportunidade? Como non vai ser algo que enriqueza a nosa propia cultura e que, sobre todo, consiga situar no mundo a nosa cultura? O profesorado primeiro que precisa é políticas activas. Hai unha Carta Europea das Linguas Minorizadas que é moi clara respecto das necesidades de ampliar os usos sociais do galego, reforzalos desde o ensino, e o decreto do plurilingüismo que veu foi a reducir esos espazos. Por lo tanto, o profesorado cunha mínima sensibilidade a respecto da lingua, que me atrevo a decir que é a amplísima maioría, non pode estar a favor dun decreto que reduciu horas. Eu son un alumno das primeiras promocións da ESO e o bacharelato, polo tanto coñezo tamén como estudante o sistema educativo que teñen os meus alumnos. Como é posible que hoxe en día eles teñen menos horas de galego das que tivo o seu profesor? Nun contexto plenamente globalizado, temos que crear unha resistencia, que é obvio que ningún equipo de normalización, ningún profesor de forma autónoma cunha espada contra o mundo vai poder transformar. Un paso mínimo é que haxa unha vontade explícita de transformar a realidade. Necesitamos que a lingua pase a ocupar tamén un espazo de prestixio dentro do centro. Un decreto que fai veto en determinadas materias. Eu claro que como adulto lle podo dar a mesma importancia a unha materia que outra, pero son plenamente consciente que algunhas das materias que están vetadas para o galego agora mesmo, que está prohibido impartir galego nesas materias, son as que gozan de maior prestixio social, tamén para o alumnado. Entón, eu espero, eu confío, eu desexo en que haxa, por fin, un acordo de entendemento e que haxa un cambio radical de rumo nas políticas lingüísticas. A campaña O Dépore da Coruña vai continuar até o momento en que se transforme o topónimo. A vontade social, o sentir popular é totalmente favorável. Nós, desta altura, e xa con un ano de campaña en desenvolvemento, non encontramos ningunha posición de reticencia. Eu creo que o Deportivo é consciente de todo iso, e se non o é, eles saben que nós, en cada xornada de partido, estaremos ali repartindo colantes, se é preciso, recollendo asignaturas, etc., simplemente para transmitirlle ao que é o club de moitos de nós e que sentimos con moito orgullo, incluído o noso alumnado, transmitirlle este sentir social, que é que o Deportivo, de onde vai ser? O Deportivo é da Coruña. A iniciativa sempre en desenvolvemento porque a mocidade sempre ten necesidades e sempre reivindica de nós máis ideas ou que lles nutramos de novos espazos. Entón, temos a intención de continuar o festival, temos a intención de continuar coa campaña O Dépore da Coruña, pero tamén temos idea de comezar a traballar máis na produción, xa facemos produción audiovisual, pero tal vez na produción de longa duración, na creación de algo que envolva de alguna maneira máis directa o mundo do cine, o mundo da arte. E un pouco por aí, e polas novidades que nos vayan traendo á realidade, intentaremos seguir traballando.